O pasaxedes moi ben, sí ou non? As familias, pais, irmáns, primos, tíos, lle digades que hai un sitio no Grove que se chama Lanzada, que hai un acampamento donde experimentastedes e donde fostedes felices. Como dicen en Hollywood, the winner is Luigi's car, o coche de Luigi. Moito traballo, moito compromiso, facendo que estes rapazas e rapazas estiveran moi ben atendidos e foran moi felices. Ese era e é sempre o noso obxectivo, que as nenas e os nenos da provincia de Pontevedra disfruten e sexan moi felices.